Insisto en que temos un convidado de luxo. Para presentalo, vouvos dar un montón de porqués, por se fixera falta algún porqué, ou incluso para lle responder a Mourinho. Porque estamos en crise, pero hai que reflexionar. Porque somos 29 na casa e estamos todo no paro, na economía sumerxida. Porque se nos organizamos ben, follamos todos. Porque o hedonismo e o permisivismo son a única causa do meu optimismo. Porque xa non nos compensa o coche de gasoil. Porque volve haber Belén nas caixas de aforros. Porque Cristo non naceu en Albania. Porque se es minusválida non podes bailar. Porque vosotros os dentistas sodes los terroristas. Porque un medio pensionista non é o 50% dun pensionista. Porque cheguei onde ti co meu desexo Himalaya, como os circos que veñen á cidade tristeza no inverno. Porque quero ser partisán dun país ocupado, resistencia francesa con negra lencería ponte Piaf. Porque se comes virutas cagas tablóns. Porque a filosofía é un invento dos ricos. A auga da cisterna tamén é da traída e a primeira comunión faise vestido de árbitro. Porque hai quen ten un chino de Vigo. Porque non é lóxico que paguen os parados no zoo. Porque en Vigo 2092 as medallas serán carnés do paro, os do naval farán piragüismo, maratón do desemprego e finalistas do alcoholismo. Because it seems to be so far, but it doesn't matter, o importante é chegar. Because my country is the working class. I mean, my country is all over the world. Porque veñen as horas, como aos erres das cantantes francesas. Porque manguangua pachanga que poña la tanga que estás máis cachonda. Porque a nación Sius non quere a reserva e un galego nunca vai de camping. Porque isto é unha canción protesta por alí, por alá. Porque arde Galicia co lume forestal. Porque eu de maior quero ser turista e ti queres ser coche de bombeiros. Porque isto foi un día, non sabes, que deixaches de ser pequena e resulta que preguntaches por que hai ricos, pobres e xitanos e por que teñen caras distintas. Nunca se sabe. Porque quero vivir como unha cebra nun paso de cebra. Porque o son da lingua é para gozar, porque somos currantes e somos bastantes, e os que mandan agora parecen os de antes. Porque un golpe de dados absolverá o azar. A boca do hipopótamo e o cabreo de King Kong. Porque máis vale non ter un peso que andar co carallo teso. Porque ser galego non é suficiente, hai que ser de sitio distinto. Porque falta petróleo e hai leite dabondo. E se non sei facer a cama, vaia nena, que problema. O importante das camas non é saber facelas. Porque non hai futuro sin vacas, nin cornos de tres en tres. Lástima de bois. Porque unha vaca é unha vaca e merece un respeto, porque unha vaca é unha vaca e non é un alacrán. Porque buscaba vicio e perversión e un baile de números levoume a ti. Porque acabou a Unión Soviética, pero queda o rock and roll. E dalle que non mira. Porque cada día que pasa nacen menos galegos e os que imos quedando cada día máis vellos. Porque os galegos do futuro son galegos do pasado que despegaron do medulio e nunca foron romanizados. Contra a sida, rock and roll. Porque os bares ocupan o planeta e nós ocupamos os bares. E sen nervios, me queixan que se tes queixa, aquí está o Jalifa Reixa. Ui, ui, ui. Vamos naufragar. Bueno, cando os Resentidos cantábamos en galego, éramos unos tipos raros nunha industria rara. Agora, os que cantan en galego son tipos normais nunha industria aínda máis rara, e nun mundo moi complicado. O sea que Bin Laden forma parte da memoria universal xunto con Elvis Presley, que seguro que non está morto, Walt Disney, que está conxelado, e o apóstol, que seguro que non está aí. É un bo día para empezar a cambiar. Moitísimas grazas a todos e a todas. Boas noites. Estou sentado no porto da bahía, que non sei por que aquí chamamos ría, e os meus pés colgando como nun vello sol. E penso en que Vigo está fronte a Nova York. Podo pensar que o Atlántico é unha piscina, un naufraxio inmenso pra nadar sen pensar, aparecer mollado na Quinta Avenida ou nadar perdido aprendendo a naufragar e naufragar no Atlántico e naufragar aprendendo a nadar e naufragar no Atlántico e naufragar volverse Moby Dick. Tanto en Vigo como en Nova York, sentados fronte Atlántico, perdidos no revés das cousas, no mundo do revés. Están os que esperan a venganza da marea. E naufragar no Atlántico e naufragar aprendendo a nadar e naufragar no Atlántico e naufragar volverse Moby Dick. Imagínate ti a balea asasina, a vinganza pendente do Atlántico piscina. Imagínate ti nadando sen pensar entre Vigo e Nova York, aprender a naufragar. Semáforos en Nova York non falan en colores, pero mandan a andar. Andar, non andar, esa é a cuestión. Vivir confuso entre walk e non walk. I say walk the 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 walk. Se algunha vez vas para 42 comprobarás que tamén entre o asfalto hai náufragos que serían Moby Dick e cantas negras contundentes como can. Say walk the walk. Say walk the walk. Say walk the walk. I say walk. Eu xa estiven en Nova York vacilando sabroso no Boca Chica con hispanos e galegos e Brother Pérez, e a verdade que Lou Reed non exageraba. E.